O Goberno municipal volve a trasladar a organización dos grandes eventos deportivos á Concellería de Deportes, unha competencia que dende o inicio do novo mandato levaba a edil nacionalista Anabel Gulías. A experiencia destos meses fixo que nos sentásemos a falar, o alcalde máis eu chegásemos á conclusión de que por unha cuestión de operatividade é mellor que todo o referente ao deporte este concentrado nunha sola concellería. Entón, os grandes eventos deportivos que hasta agora estaban en mans da compañeira Anabel pasan outra vez a deportes. A unificación dos eventos deportivos nunha mesma concellería é a principal novidade dos orzamentos de 2020, pero non é a única. Tino Fernández anunciou esta mañá que o Goberno municipal levará a cabo unha redistribución dos cartos destinados á renda social, unha medida coa que se busca o mellor aproveitamento dos recursos. A cantidade destinada á renda social que non se gasta, de 450.000 euros, sufre un descenso para aplicalo a políticas donde realmente si fan falta. En todo caso, nos entendemos e asumimos e nos comprometemos a que si a cantidade da renda social se fixera insuficiente, se incrementaría na primeira modificación de crédito que se faga. Pero a práctica, o que nos ven dando é que esa cantidade prácticamente queda sin gastar todos os anos. Por lo tanto, decidimos que xa que temos uns cartos vamos a facelos o máis operativos posibles a expensas de que se fai falta incrementar máis adiante a cantidade de renda social o faremos. Na valoración de Tino Fernández sobre os presupostos municipais desde 2020 destaca tamén a área de promoción económica, un departamento que traballará arreo de cara ao Xacobeo 2021. Estaremos preparados para realizar unha oferta o suficientemente atractiva para que Pontevedra se convirta non só en lugar de paso, sino en lugar de visita e de pernocta por parte dos miles de peregrinos que se espera que pasen por Pontevedra ao longo do ano 2021. O edil socialista non quiso pasar por alto a oposición que está a ter o Partido Popular tras a presentación dos presupostos, unha oposición, segundo Tino Fernández, completamente disparatada. Os argumentos do Partido Popular non fan reír, pero son disparatados. Se parecen moito a unha estracanada. De feito, se me permitides a ironía, non son moito de ironías, pero bueno, parece que traballaron máis o tema do Rafa Advisor que o tema das enmendas a un orzamento municipal que é o documento máis importante que vamos a aprobar nun pleno ao longo do ano. Creo que Pontevedra se merece un poquinho máis de respeto que o documento de enmendas que presenta o Partido Popular, porque sona en dos casos a puro disparate. O que si valorou positivamente o tenente de alcalde foi a actitude de Cidadáns. Tino Fernández agradeceu a súa colaboración na elaboración dos presupostos.